Eu son Antonio Negreira, son alcalde de Valdura por a Nova, e cando me invitaron a participar neste foro, pois non o dubidei, e gusto da linguaxe que se estaba utilizando e que se está empregando aquí. Dixeron que se falaba cando entraba, pois vou a decir dúas palabras. E levo un tempo preocupado polo tempo, pola ética do tempo. Eu creo que é un momento, e se non sabemos responder a este momento, desde logo, seremos responsables ante os que morreron e ante os que virán, porque evidentemente defraudaremos os pasados e tamén os futuros. E eu creo que o objetivo está claro. O objetivo non o temos nós claro, teno os galegos e galegas deste país. Houbo 500 ou 400.000 votos pasados que non corresponden para nada nin a Nova, nin a Mareas, nin a nada. Eu creo que calquer oferta política que soubera recoller o que os veciños e veciñas, o que os galegos e galegas queren decir, houbera tido estes votos. E o que realmente está enlamado non é o país, están enlamados as organizacións políticas que non estamos sabendo dar a altura de miras que se nos pide neste momento. Toda Galicia quere que non siga gobernando o Partido Popular. E iso é o objetivo. Joder, deixémonos de outras cousas, porque nos lo están pedindo e non somos os que estamos enredando. E desde logo non nos lo perdonarían. E, máis alá disso, é un momento da fraternidade, da empatía, da generosidade, pero non empatía entre as asociacións, as mínimas asociacións políticas, empatía co povo, empatía co que están pedindo. Non somos nos salvadores, quen se salve é o povo. Os galegos e as galegas están pedindo que o Partido Popular non siga gobernando. Pois vamos a por eso, vamos a estar aí, vamos a escoitar, joder, que non hai unha palabra en toda a tarde, en toda a mañana, e gosto do que se dixo, pero eu creo que temos que estar onde os galegos e galegas queren que estemos, e desde logo levamos moito tempo traballando fora do que eles queren. Pois vamos a aprender, vamos a ir a esa confluencia nos aspectos que se dixeron aquí, a nivel individual, de xerosidade, porque, desde logo, se non se colle a Xunta, tampouco o traballo que estamos facendo nos concellos vale prácticamente de nada, porque estamos atados, estamos absolutamente reproducindo as condutas que nos ven desde arriba e pouco podemos transformar. Por tanto, vamos a ser generosos, e vamos ao objetivo, e vamos a tomar a Xunta, que temos posibilidades. Nada máis, moitas gracias.